Aínda que era algo agardado, xa que tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista mostraron a súa vontade de chegar a entendemento, esta mañá confirmábase. Os candidatos destas dúas formacións anunciaron o acordo que permitirá reeditar o pacto de hai 8 anos, na procura de acadar unha maioría ampla que permita traballar con certa estabilidade para sacar adiante aqueles asuntos de maior interese para o municipio. As dúas formacións fomos moi conscientes dos resultados das eleccións que mandaron construir, mandaron dialogar, e nese senso, pois, enseguidiña buscamos tamén o lugar donde propiciar o encontro tanto das persoas como tamén dun proxecto colectivo e dun goberno que funcione de maneira sólida, estable e unificado, no senso de non buscar tampouco parcelas de poder, nin parcelas de áreas, senón buscando que todos nos sintamos contentos, respaldados e fagamos noso un programa común e colectivo. Nos simplemente queremos formar parte dun grupo de confianza e de traballo donde o único obxectivo sea traballar para Rianxo, nada máis, sin ningún máis interés que ese. Como estaba previsto, o BNG ostentará a alcaldía do Concello e tamén unha segunda tenencia de alcaldía, mentres que o Partido Socialista corresponderá a primeira. A posta en marcha de dedicacións tanto exclusivas como parciais aínda non está pechada, pendente das disponibilidades orzamentarias, como tampouco están as responsabilidades das áreas de goberno, que se repartirán de xeito proporcional á representación obtida nas urnas.